Segundo o PP provincial, dos 152 millóns de euros do orzamento da Deputación para o 2017, só se executou o 49%, e fíxose con partidas xenéricas sen atender as demandas dos concellos. As deputadas populares lembraron que ano a ano se está a incrementar o diñeiro na caixa da Deputación e que este ano hai 163 millóns de euros en gastar. Presentan planes sin hablar con los concellos, sin escuchar las necesidades de los concellos y luego se quedan vacíos o prácticamente vacíos porque no les interesan a nadie y dejan también ese dinero sin ejecutar. Planes y proyectos que otros años sí funcionaban cuando estaba el anterior gobierno de la Diputación, como el plan de prácticas empresariales, de prácticas laborales, que en el año 2017 no han sido ni capaces de convocarlo. Yo creo que son ejemplos muy gráficos de lo que significa este gobierno ineficaz de la Diputación de Pontevedra. Lembraron que as administracións non teñen que aforrar, senón xestionar os fondos que reciben, neste caso máis do 95% do Estado, e canalizalos cara a máis investimentos, recursos e servizos para os concellos. Yo espero que cuando cualquier concello le vaya a pedir dinero a la Diputación para algún proyecto, cualquier asociación, cualquier colectivo le vaya a pedir ese dinero a la Diputación, la respuesta no sea "es que no tenemos dinero", porque estarán mintiéndoles, porque realmente tienen nada más y nada menos que esos 163 millones de euros en caja. Por último, as populares referíronse á segunda modificación orzamentaria que o bipartito aprobou no pleno do venres e que consideran o mellor exemplo de que por enriba se enmendan a sí mesmos.